Saudos, señoras e señores, dende o pabillón da zona escolar de Carballo, donde vamos a asistir ao encontro correspondente á segunda xornada xa da fase de ascenso á primeira división nacional do balonmán. Hoxe aquí xogan este primeiro partido da xornada o Xiria Calvo de Carballo, que luce indumentaria branca con franxas verdes nas súas ombreiras, e o Codema de Xixón con pantalón branco, camiseta totalmente verde. Hai que decir que con eles están competindo nesta fase de ascenso o equipo de Valladolid e tamén o INSA de Madrid, disputada a primeira xornada. Hai que decir que o equipo de Valladolid impúxose na primeira xornada o rival de Xiria hoxe, o Codema, por 22-21, na mentres que o propio Xiria gañoulle con facilidade o equipo madrileño do INSA por 28-14. Así pois, 2 puntos no casilleiro de Xiria, 0 para o Codema, e vamos a ver que pasa no partido de hoxe, que se presume interesante e ao mesmo tempo moi emocionante, porque hai que lembrar que o Codema no ano pasado, en fase disputada tamén aquí en Carballo, con unha organización perfecta, este ano vai no mismo fío, e decir que o Codema proclamarase aquí campeón da fase de ascenso, aínda que despois vendería a súa praza, non ascendeu á primeira división, vendeu a praza con un suculento aporte económico, e este ano volveu a clasificarse para esta fase de ascenso, e de novo Carballo asume a responsabilidade da organización, tendo ademais un dos equipos competindo como anfitrión e como candidato ao ascenso. O ano pasado quedouse ás portas, un gol decidiu a prol do Codema na última xornada. Vamos a ver que pasa este ano. De momento arrancou ben o Xiria cunha victoria ampla ante o equipo madrileño do INSA. Agora ten enfrente o campeón do ano pasado, o Codema asturiano. Vamos a ver que pasa. Si Xiria gaña, a clave estará na xornada de mañá, que se enfrontará o Valladolid, que veu con algún xogador de categoría superior. Cando primeiro tanto sube o marcador para o Codema, acaba de anotar o dorsal número 12 deste equipo, Marcos. Primeiro gol do partido, pois, para o Codema cando ataca Xiria, e hai balón para o equipo carballés en falta na frontal. Defendendo Codema con 5-1, ataca Xiria, a recuperación de balón de Codema, pero en falta. Esperemos que non pesen nervios nin responsabilidade cando chega o primeiro gol para Xiria. Acaba de marcar, como non, a súa estrela, Zico Petricevic, o dorsal número 5 de Xiria. Xiria que saiu á pista con un equipo titular formado por Zico, por Quique Orge, Suso, Óscar, Ofi, Marcos e Martín, no equipo de saída que colocou o seu técnico Toni García. Empate a 1 no marcador, consumidos xa os primeiros 4 minutos de encontro, e a igualdade que preside este partido, como tamén está presidido por a gran emoción e pola expectación que lo conleva. A recuperación de balón para Xiria,
un pabillón da zona escolar non ataigado totalmente, pero sí con uns 600, 700 aficionados presenciando o choque que arroupan de cheo e con forza o equipo de Siria cando hai amonestación para Zico Petricevic. Cartón para Zico Petricevic. A protesta aireada o colexiado. Zico que se vai á banda e quedase pois en inferioridade numérica o equipo de Siria, que terá que defender este ataque de Kodema cun home menos. Aí se está movendo con rapidez o balón en ataque. Recupera Siria e tranquiliza o guardameta Óscar para sair en transición con lentitude e movendo a bola os 4 homes de ataque. Está facendo de referencia Suso como pivote. O lanzamento de Quique Orge. Hai balón de novo para Siria. Aí está xa o lanzamento na frontal. Move balón Siria Calvo. Aguanta ben aí o balón Ofi. Vai no intentar. Gol. Acaba de marcar Martín. Martín Cotelo anota para Siria. E equipo Carballés en inferioridade numérica. Ponse por adiante no marcador. 2-1 para o equipo Carballés. Sigue Petricevic no banco. Con un menos xoga Siria. Movendo o balón Kodema por mediación de Pablo. Apóyase en Daniel. O remate amagando moi ben a cargo de Carlos. E o gol para Kodema. Empate a 2. Primeiro troco xa realizado no equipo asturiano. E xa se prepara Petricevic para entrar despois desa amonestación e o castigo de 2 minutos fora no banco. Xa están 6 contra 6 en pista e o gol para Siria a cargo de Alfonso, perdón, de Suso. Non están moi de acordo os xogadores de Siria cos colexiados, o que están protestando bastantes accións. Cando ataca Dani para o equipo de Kodema, é un home que move moi ben o balón. A presión de Suso, hai falta. Sigue en posesión Kodema co balón. Pablo para Dani. Atención porque buscando opción de tiro Kodema. Marchouse o balón das mans a Rodrigo. Aínda que o colexiado dá balón para os asturianos. Dani con Marcos, de novo Dani. Aí está Carlos, o lanzamento para donde Óscar. Sae con rapidez en transición Siria, que ben se desmarcaba arriba Martín. Non arriscou Zico. Move balón con tranquilidade agora Siria xa en ataque estático. Quique Orge, balón, ataque, a falta, porque a acción era moi clara para Ofi e a falta dentro da área, penalti. O lanzamento Zico Petricevic. Vamos a ver o gran especialista do equipo Carballés, gol.
acaba de anotar Zico Petricevic, o cuarto gol para Siria. 4-2 no marcador. Ataque agora estático do equipo asturiano. Houbo pasos, balón para Siria, saca con rapidez Óscar. Non vale a acción porque o colexiado non lle permitiu ese saque rápido. Hai que cambiar de posición por unha pena porque a contra iba a funcionar con Martín xa preparado para anotar. Fará pois ataque estático o equipo de Siria, movendo o balón Marcos para Zico. Aí está Quique Orge, Zico, intento Zico, e a gran parada do equipo de Codema a cargo de Marcos Fernández. Contragolpe de Siria, o lanzamento de Martín e gran paradón de Marcos Fernández. Agora ataca xa Codema. Houve unha falta clara de Ofi. Cambio en Codema. Mantén firme o seu equipo Toni García. De momento non utiliza prácticamente o banco. Carlos Sánchez, o home clave de Codema en ataque. O lanzamento foi de Pablo Ordiales, falta. Lanzamento de Carlos. E que falta acaba de indicar o colexiado. Bronca monumental. A protesta, todos mirando a mesa. Eso lle indica Zico Petricevic que se terá que ir de novo fora. O público en pé abroncando o equipo arbitral. Zico Petricevic que se vai de novo fora. E Siria que se queda con 5 en pista, máis o porteiro Óscar. A piques de roubar, non. Óscar en gran intervención. Acaba de neutralizar Óscar o ataque de Codema. E as cousas seguen ben para Calvo Siria, que agora non se dá preso a estar con un home menos. Ten a Zico Petricevic fora e polo tanto está a espera de que corra o reloxo. Gol de Martín. Acaba de rachar moi ben a defensa Martín e anota o quinto para Siria. Sigue Ofi conversando duramente co colexiado. Siria cun home menos. Aí está Dani, Carlos, de novo Dani, presiona en falta Martín. Apretando moi ben en defensa o equipo de Siria. Calvo, fortísimos en defensa de 5-0. O balón en banda. Parou Óscar, non vale o remate final de Ángel, que estaba pisando dentro da área cando golpeou coa luva. E ese gol que non sube ao marcador. Prepara troco Toni García. Ten a Chuchi preparado para entrar.
E o ataque de 4-1 de Siria. Intentó Martín, Suso pivotando, falta. Balón de Quique Orge, nova falta, agora a cargo de David. Isto favorece a Siria, que vai pasando o reloxo e así aproveita xa para colocar de novo a Zico Petricevic en pista. Xa están os 6 homes de Siria. Sigue esperando a oportunidade para entrar Chuchi. Hai que repetir o saque da falta. Suso para Quique Orge. Zico Petricevic, de novo Quique Orge. O balón na banda para Ofi. Quique. O apoio en Zico na banda, Ofi. De novo Quique Orge, Zico Petricevic. Aí vai Ofi, intentou no lanzamento, pero boa parada do guardameta Marcos Fernández. E o gol que acaba de anotar o equipo de Codema, marcou Dani. O terceiro para o equipo asturiano. 5-3 vai gañando o equipo de Carballo. Aplaude o respetable a xogada de ataque do equipo carballés, a piques de perder. Finalmente foi bloqueado Suso no seu intento de remate. E unha nova falta na frontal. Quique Orge. Escapouse o balón, meteu a man aí David por parte de Codema. Petricevic, gol! Terceiro de Zico, que se vai ao banco a descansar nesta xogada defensiva. Entra en pista Chuchi. Ataque de Codema. Carlos para Dani. De novo Carlos. Vai ser Carlos quen asuma a responsabilidade. Colleitou aí unha falta cando amagaba un pase interior. E é o home que está castigando máis que nada a defensa de Siria. Parece que se fixo dano nunha cella. Suso saiu a banda. Os cuidados de Domingo rápidos. E xa de novo en pista. Balón para Codema. O ataque asturiano, sempre con Carlos e Dani como protagonistas. A pique de escaparse o balón a Pablo. Carlos busca opción de tiro, abre a banda. E que ben o fixo Pablo. Acaba de anotar un gran gol. Cuarto para Codema. O troco de Codema para a acción en defensa, tamén en Siria. Séntase Chuchi, entra de novo Zico Petricevic. Ataca Siria. Zico, Quique Orge, avanza os metros, Quique, fora. Marchouse e lamento Pau ese gran lanzamento. Atención porque Quique Orge recupera balón. Quique, gol. Qué gran recuperación de Quique Orge. Acaba de marcar Quique nunha fenomenal recuperación de balón en medio campo. E aí está o gol para Siria. Séptimo tanto. 7-4 marcador. Carlos, gol, non perdoa este home de gran envergadura en ataque. É terrible
e acaba de anotar o seu segundo tanto, Carlos Sánchez. Balón en ataque para Siria. Xa con bastantes minutos consumidos, o partido que vai entrando xa non algo de desgaste. O remate de Ofi con pouco ángulo foi detido polo porteiro Marcos Fernández nunha gran intervención. E para defender, novo cambio en Siria, séntase Zico, entra Chuchi. Aí está movendo en ataque o equipo asturiano. E como sorprendeu Dani con ese balón por baixo, sorprendendo a Óscar. O sétimo tanto para Codema. Sigue o partido vai se igualando co paso dos minutos. Un gol de diferencia a prol de Siria. Cando temos nova acción de penalti, o metido sobre Martín, o home que está creando máis problemas ao equipo de Codema. O lanzamento Petricevic, gol, buscando a zona de escadra. Cuarto gol de Zico Petricevic, segundo de penalti. E sempre o mesmo campo, o cambio para defender. Séntase Zico, entra en pista Chuchi. Vamos a ver si defende ben este ataque de Codema Siria. Aí está Carlos, home clave nos ataques, o igual que Dani. Bloqueo sobre Pablo, falta de Ofi. Sacou xa con rapidez Codema. Carlos para Dani. Busca acción Dani, Carlos. Escapouse o balón a piques de perder. Hai posesión de balón de novo para Codema. Dani, Carlos, intentó Carlos, gol. Está intratable en ataque Carlos Sánchez, anotó o terceiro tanto. Entra de novo Petricevic en pista. Aí está Martín, buscando un ataque, o apoyo en Marcos. Falta de novo a prol de Siria. Petricevic con Martín, Marcos, Orge, Ofi, de novo Quique Orge, busca acción de penetración, buscou a falta e conseguiu una. Marcos busca o ataque e o lanzamento con gran parada. Suso, gol! Que rexeite recolleu aí Suso do porteiro Marcos Fernández, e anota Suso o segundo tanto na súa conta. Noveno para Siria, que sigue por adiante no marcador. Ataca Carlos, Dani. De novo Carlos. O apoyo en Pedro. Dani, Carlos. Dani. Meteu a man aí Ofi, recuperación de balón. E agora indicou que Óscar saíra da súa zona.
Balón para Codema, qué pena. Ataca el equipo asturiano. Dani con Pablo. Diante de Pablo Ofi, Dani arrolló uno Suso, falta clara. O chance foi Dani. Entra o seu adestrador en pista para comprobar a súa faciana. Non pasa nada. E continúa o xogo. Superados os 20 minutos. E Xiria por adiante no marcador. Con un 9-7 na súa conta. Pero o marcador que non se racha. Boa parada de Óscar, agora a lanzamento de Ángel, a contra de Xiria, gol de Ofi. Gol de Ofi, e que ben o fixo equipo Carballés con ese gol a contra, despois de recuperar o balón en defensa, marchouse arriba e conseguiu anotar o tanto que lle sigue dando a vantaxe no marcador o equipo de Xiria Calvo cando hai tempo morto. Os dous técnicos dando instruccións aos xogadores de ambos, o dúo arbitral no círculo central e o público que se toma un pequeno respiro, pero que ao mesmo tempo anima con cánticos os seus. Aí está esa afición de Fondo Sur dos máis xóvenes carballeses que están volcados co seu equipo en todo momento. Un equipo que está dando a medida con ese partidazo inaugural con 28-14 perante o INSA de Madrid. Ten que sacar adiante o segundo encontro diante do Codema asturiano. De momento vai por bo camiño. Vamos a ver si dá os seus froitos e afronta a xornada final con máxima expectación e tamén máximas posibilidades. O ataque do equipo asturiano, Carlos para Dani. Apoyo en Pedro Amijón. E chega o gol de Pablo. A corta diferencias o equipo de Codema. Tranquilidade en Xiria para atacar. A piques de perder Suso. Que ben, que oco se fixo Quique Orge e acaba de anotar un novo tanto para o seu equipo. Ataca Codema, defensa de 6-0 para Xiria. O ataque de 5-1 con Ángel Fernández pivotando no frontal da área para os bloqueos. Non atopou oco aí na banda Pedro Amijón. Cai no intentar Carlos, o home de referencia en ataque, falta de Suso. Pide intensidade Toni García nesa defensa. Aí vai Carlos, cerralle ben Chuchi, falta.
Empeza a estar claro que o home clave de Codema é Carlos Sánchez. Cando houve unha nova falta agora a cargo de Marcos, encáranse Carlos e Marcos. Esas se están disculpando os dous xogadores despois dese enfrontamento verbal. Atención ao lanzamento con bloqueo, perfecto, unha pena que o rexeite foi para o equipo asturiano. Cando hai gol para o equipo Astur. Avanzando bastante esta primeira metade en canto a minutos. Entramos nun treito importante, non decisivo, na búsqueda do ecuador do partido. Ataca Siria, Quique Orge, busca o lanzamento, non atopa Oco. Zico Petricevic e a falta de David Vázquez. Sácase con rapidez. E sorprendeu Zico Petricevic nunha acción ensayada de sorpresa. Acaba de marcar Zico o seu quinto tanto. 12 para Siria, 9 para Codema. Carlos, aí está o ataque. Roubaba Chuchi nunha gran defensa. É o home que defende cando se senta Zico Petricevic. Pablo que o intenta, cerraronlle ben dous homes, pero na banda entra sempre este home que xoga co dorsal número 11, que non nos lo facilitaron nas alineacións publicadas pola organización. E anota o seu terceiro tanto. Martín, Marcos, Quique Orge, Ofi, gol. Ofi que marca, acaba de resarcirse da acción anterior en defensa na que está a sufrir moito co dorsal número 11 de Codema. Teñen aí unha dura liorta. Pablo, Dani que perde, pero falta. Traballando moi ben en defensa o equipo carballés. Defensa de 6-0, aí vai Dani, abriu a banda agora. Pérdida de balón, pero sacou unha falta. Dani, enfadaron os dous xogadores Asturs. E van a empezar unha nova xogada. Pedro Amijón, Carlos, Dani. Dani bloqueado, piques de perder, falta. Aí vai Carlos, bloqueo perfecto de Ofi. E non chegou Suso a recoller ese balón, que se marchou a altura da mesa por liña de banda. Ataca Codema. Reacciona o público de Carballo, pedindo intensidade. Zico Petricevic aos seus compañeros en defensa, metendo dous homes agora aí nesa liña central o equipo Astur. Carlos que o intenta,
e o bloqueo de Chuchi dende o banco de Xiria, que se indica que non asistía a falta. Tirouse agora Pedro Amijón, duras protestas ao colexiado por esa acción. Intentou no Carlos e vamos a ver porque hai amonestación para Marcos e o tempo que vai camiño do seu fin nesta primeira metade. Nerviosismo nos bancos, entra Petricevic, sentouse Suso. Vamos a ver que defensa fai Xiria agora nesta acción. Aí están os 6 homes de Xiria, bloqueo de 2 en barreira. Intento Carlos, parou Óscar e prácticamente que a tempo vencido remata a primeira metade aquí no pabillón da zona escolar de Carballo. Tempo de lecer neste partido que disputan Xiria e Codema, segundo partido da fase de ascenso que chega ao Ecuador da competición. Descanso, tempo de lecer, xogadores a vestiarios. Polo momento as cousas roldan ben, a vantaxe no marcador para o equipo de Xiria Calvo. Bueno, vamos alá, 13-10, descanso. Canto durou, marcou cheio. Vamos. Non olho, que pasa aí? Non vai. Sí, sí. Saudos de novo, señoras e señores, porque estamos xa no arranque da segunda metade. Acaba de poñerse balón en movimento, ataca o equipo Astur do Codema e a primeira falta a seu pro. Primeiros compases da segunda metade desta fase de ascenso a Primeira División Nacional de Balonmán. O descanso, Xiria Calvo 13, Codema de Xixón 10. 3 goles arriba para o equipo carballés. Ata o momento o máximo anotador do encontro, Fico Petricevic, con 5 goles, 2 deles dende o punto de penalti. Síguelle como máximo realizador no equipo visitante Carlos Sánchez con 3 tantos e Roberto Suárez con outros 3. Sin dúbida, os dous homes que están a ser claves no ataque de Codema. Primeiro minuto da segunda metade, segue o 13-10 para Xiria. Cando atacan Marcos, e aínda que marcou, a acción xa estaba invalidada. Había falta previa. E aí está agora a amonestación para o dorsal número 4 de Codema, David Vázquez. Cando acaba de marcar o equipo carballés por mediación de Marcos. Perdón. Sí, Marcos, o dorsal número 9, acaba de marcar para Xiria. O gol número 14 do equipo de Carballo. Falta a prol do equipo de Codema. Aí está Carlos atacando. Defendeulle ben Ofi. O balón a banda a Pablo. A defensa de Ofi. Sigue atacando Codema. Bloqueado Dani. Falta. E é que non dá moita opción en defensa o equipo carballés. 6-0 en liña
de área. Tratou de sorprender por abaixo agora Carlos, puidose facer dano, e o gol a cargo de Suso, que non perdoa na contra. O gol 15º para o equipo carballés, xogo detido porque Carlos fíxose dano no brazo no lanzamento anterior a portería. E atención porque vai se ir ao banco e ten que haber troco. Doese do ombro, puidose fazer dano, o máis importante porque sin dúbida para a nosa opinión é o home clave do equipo asturiano. E entrou no seu posto Vega. Xoga Codema con Vega, o recén entrado. Houbo pasos, balón para Siria, saída con rapidez, pero replegou ben Codema. Non hai opción de contra e troco. Séntase Chuchi, entra Zico Petricevic. E é que é o único home de banco ata o momento que está movendo Toni García para as transicións de defensa-ataque. Perdeu Ofi o balón en ataque. Séntase Petricevic. Ataca Codema, Vega. O lanzamento, balón ao pau. Recolle o rexeite Martín. E posesión para Siria Calvo. Aí está Ofi, gol. Acaba de anotar Ofi o gol de Siria. ...16-10 para Siria, que se escapa no marcador. Parece que está recuperado xa Carlos do golpe no hombro, está xa en pista. Aí está o ataque de Codema, Carlos, o choque con Suso e a falta. Vega, Dani, Pablo sacou o balón fora e sorprendeu a Óscar por alto con ese tanto. Terceiro gol na súa conta particular. E o gol de Siria. Acaba de marcar Suso un novo tanto para Calvo. Siria, que parece que se vai a escapar no marcador. Saca falta en ataque o equipo de Codema. Sempre os mesmos homens movendo o balón. Carlos, Dani, Pablo. Agora está en pista Rodrigo, sobre o que se cometeu unha nova falta. E aí está o lanzamento
para o equipo Astur. Carlos, Dani, de novo Carlos, Vega, Dani que o intenta, falta. Ataca o Codema, que está tendo moitísimas dificultades para buscar un oco na grande defensa implantada por Toni García. De 6-0, intento Vega e marca. Primeiro gol para Vega. Entra en pista un home de refresco, Roberto Fernández, no equipo asturiano. Está movendo máis banquiño que Xiria. Petricevic, moi cerrado aí na frontal, a falta de Dani. E que ben rompeu aí Quique Orge esa entrada con decisión para anotar un novo tanto para Xiria. Disfruta xa con cánticos o equipo Carballer de Xiria cando Carlos marca un novo gol, metendo moi ben aí o balón abaixo a donde non chegou Óscar. Carlos que se convirte no máximo anotador do equipo de Codema. O banquiño agora asturiano animando o seu equipo, cambio de defensa de Codema, 5-1 para tapar os ataques polo centro de Petricevic. Saiu da liña de 6 Dani, defensa de 5-1 para Codema. Ataca Xiria Calvo, Quique Orge que o intentou e a falta de Vega. Petricevic ergueuse arriba ben, porque tamén houbo troco na portería de Codema e boa intervención. Falta de Ofi. Dani con Carlos, Vega, ataca Codema, Dani, Carlos arriba, e non entrou ese balón, recupera Xiria. Quique Orge, Petricevic, xa lle sai ao paso Carlos, mete para Quique Orge, o bloqueo, picou o balón abaixo, a intervención do porteiro, pero a falta. Novo ataque de Xiria. Petricevic, Quique Orge. Petricevic buscando posición. Foise o Chan Suso, atención que se fixo dano. Quedou mancado o xogador de Xiria. Hai que deter reloxo e atender ao xogador de Xiria. Entra Domingo en pista. Tamén Toni García, o adestrador, para ver que pasa coa perna de Suso. Perna esquerda na tibia, parece que foi o golpe ao caer tamén no seonllo. Aí está a recuperación milagreira a cargo de Domingo. Esa especie de auga xelada que momentáneamente saca dor e coxando ostensiblemente vai tratar de recuperarse Suso.
balón en xogo. Ataca Siria, está Quique Orge, sae Carlos ao paso, busca Zico, remate por alto, gol. Boa asistencia de Quique e o gol de Petricevic, primeiro da segunda metade. Estaba apagado en ataque a Estrela Carballesa. Queda partido aínda, sigue a vantaxe clara no marcador para a Siria. Cando Codema fai ataque Vega. E que gol se tragou aí Óscar. Un home que foi figura o ano pasado. Este ano, de momento, non está en plan estrela. Acaba de tragarse un gol aí entre as pernas, despois de que o remate en semierro era frouxo a cargo de Vega, pero o gol que subiu ao marcador. Tremendo lanzamento de Quique Orge ao pau, mesmo na escadra golpeou. E Pablo fora. Picou o balón abaixo para evitar a saída de Óscar. E o bote marchouse o balón arriba. (18-14) para Siria. De momento partido controlado, 4 arriba. Quique Orge. E a falta de Vega. Petricevic con Marcos. Aí está a xogada para Suso. Gol! Que ben o fixo Suso. Con moita dificultade, pero conseguiu marcar o seu quinto tanto, terceiro da segunda parte. Vibra o público do pabellón municipal. Hai que deter o tempo porque Martín parece que se fixo dano, aínda que xa non vai ser necesario dos coidados de domingo. Carlos arriba, tratou de asistir aí para o seu compañeiro Ángel Fernández e provocou a falta. Pídese intensidade defensiva no banco de Siria, nova falta. E esta é unha falta das que fan mágoa dentro da zona penalti. O lanzamento Vega e gol. Acaba de marcar Codema. Terceiro de Vega, que está aportando grandes cousas na segunda parte. Sentouse tamén Carlos, que parece que lle empeza a pesar o partido. Luce unha rodillera aparatosa. Sigue a defensa de 5-1 para o equipo de Codema. E entra, que ben o fixo Ofi, rachando a defensa con esa entrada en banda, e anota un novo tanto. Sigue o partido controlado para Siria. Carlos arriba, revólvese Dani, falta.
Parada de Óscar. De que xeito. E Pablo agora que se mete. Errou o lanzamento, recupera balón Codema. Falta sobre Rodrigo de Mier. Outro dos homes de refresco que pon en cancha Codema, movendo máis banquiño que Siria. Vega arriba, marchouse alto, sacou con rapidez Óscar. Gol de Ofi. Qué bonita contra de Siria. Esa saída fenomenal cando hai tempo morto. Tempo morto que acaba de pedir o banco de Codema e Siria que se escapa no marcador. Acaba de chegar a cifra de 21 goles Siria. E é unha boa marca xa a estas alturas de partido. Por 15 de Codema, 21-15. 6 arriba para Siria, máxima diferencia. E o partido que vai por bo camiño para os intereses do equipo que prepara Toni García. Fenomenal o traballo defensivo deste equipo. Defende con uñas e dentes e logo cando pode saca contras tan bonita como a que acabamos de presenciar. As instruccións que acaban de dar os técnicos neste tempo morto. E o partido que se vai a reanudar con balón para Codema. E o público carballés que trata de levar en volandas o conxunto de Siria, que sigue defendendo 6-0. E o ataque de 5-1 de Codema. Aí está Carlos na frontal. Dani, os dous homes que máis o intentan. Carlos, arriba Carlos, Dani. Falta de Ofi. Intento Carlos, que bo bloqueo. A contra ahora non funcionou. No balón longo para Suso, recuperou no Dani. Apóyase en Pablo. Tamén o fai en David. Carlos. Rodrigo. O balón que se lle marchou a Rodrigo. Balón para Siria, sigue o 21-15. Marcos tiña moi complicado pasar aí entre tres xogadores, menos mal que sacou unha falta. O técnico de Codema pedíndolle aos seus homes intensidade. Gol de Quique Orge. Que bonito o tanto. Cuarto na conta particular de Quique. E o gol número 22. Cambio de porteiro no equipo de Codema. Volta a portería Marcos Fernández. Ataca o equipo de Xixón con Pablo. Remate frouxo. Falta de Quique Orge. E atención porque se puido facer dano. O xogador que se queda mancado. Superado o Ecuador da segunda metade deste partido que disputan Siria e Codema. Clara vantaxe no marcador para o conxunto de Siria.
Reanúdase xa o xogo, ataca o equipo asturiano. Pérdida de balón, vamos a ver, recuperou no Carlos, falta de Suso. Intento de novo o equipo asturiano. Dani tratou de sorprender por abaixo, agora sí sacou aí unha boa perna Óscar. E gran intervención do guardameta Carballes. Outra parada boa de Óscar. A lanzamento de David. Recupera balón Xiria. E si marca nesta xogada, pode si decir xa que definitivamente racha o marcador. Cando hai nova falta sobre Suso. Petricevic, Marcos. Non vale a acción. Hai que sacar novamente falta para Xiria. E que gol acaba de marcar Petricevic, sorprendendo con ese remate abaixo. E anota o 7º tanto na súa conta. Bueno, pues o partido semella que vai collendo sentencia a prol do conxunto Carballes. Lanzamento de Carlos, a parada foi de Óscar. E é que parece que co paso dos minutos perde intensidade e tamén efectividade no xogo o equipo asturiano, que agora xa defende máis fora con 3 homes. Non deixa xa chegar, non espera con defensa de 6 como ao principio. Vamos a ver como racha esta defensa o equipo de Xiria. Está Suso, gol! Que ben se meteu aí Suso e conseguiu un novo tanto, o 6º na súa conta, cando agora sí Toni García prepara un home de refresco para que participe tamén do encontro. Falamos de Ton, José Rodríguez Ton, que se prepara para entrar. Ataca Codema, Carlos, o balón para Roberto Fernández, o lanzamento foise fora, vai se ir ao banco Suso tomándose un descanso e entrou en pista o dorsal número 8, Ton. Houbo doble troco porque tamén se sentou Marcos. Non vale acción, pisar a liña en ataque Martín. E entrou tamén o capitán Alfonso no campo, formando con Xiria. Alfonso, Ton, Quique Orge, Chuchi, Ofi e Martín agora en pista. Detrás deles Óscar. Xiria sigue defendendo 6-0. E o gol que acaba de anotar David Vázquez. Chegou a tocar Óscar, semellaba que podía detelo o balón, non foi así. E o gol que subiu ao marcador. Alfonso, Petricevic, Quique Orge, de novo Zico, Quique Orge, Ofi, Zico para Ofi, non vale ese gol que marcou con dificultades, pero a acción xa estaba invalidada porque houve un derrubo claro. Penalti e oportunidade para Zico Petricevic. E gol de Zico. O 8º gol na súa conta.
Bueno, pois Siria a un paso de colocarse coas máximas opcións nesta fase, cando Carlos trata de acurtar distancias. Cambio de porteiro en Siria. Foise ao banco Óscar, entrou Rodrigo para defender o portal Carballés. Perdeu o balón Quique Orge. Carlos a contra para Codema. Gol. Acaba de marcar Ángel Fernández. Ángel Fernández anotou para o equipo de Codema. Ataque estático dos carballeses. Petricevic, Alfonso. Petricevic. Revolveuse ben aí Ofi, que pivotaba aí na parte central. A falta. Quique, Martín, de novo Quique. Falta clara de Roberto Fernández. Petricevic, Alfonso. O balón para Ofi. Recuperación de Codema, Carlos. Gol. Acaba de marcar Carlos. E atención porque os goles están chegando agora para o conxunto do Codema. Leva 16 goles na súa conta o equipo asturiano. Por 25 de Siria. O marcador é moi franco, non debe perigrar en todo momento, porque o equipo Carballés ten o partido controlado, a pesar de que algo vai a baixar en rendemento. Xa fixo uns trocos Toni García. Quique Orge. Nova pérdida de balón, o bloqueo. Ángel Fernández, Pablo. Non va a acción, houbo pasos e non aproveitou a contra o equipo de Codema. Non se dá presa agora Siria. Saen Carlos e Ángel Fernández da zona para presionar. Ataca Siria, Martín, fora. Pero falta, foi agarrado do brazo esquerdo. E cambio de porteiro novamente en Codema. O cambio de porteiro ben motivado polo penalti que se lle fixo a Martín, que vai tratar de transformar Zico Petricevic. Aí vai Zico, amagou, gol. Catro penaltis leva marcados Zico, cando houve un novo troco no equipo Carballés. Entrou en pista por primeira vez no partido o dorsal número 11, Raúl. Ataca Codema, falta. Sentouse Martín e Raúl en xogo. Que pena desa parada que realizou Rodrigo, porque despois ele mesmo meteu o balón dentro da súa portería. Gol para Codema, pero Siria sigue gañando con facilidade. Ofi, a falta sobre Tom
A piques de perder Ofi. Quique Orge. Chuchi. Orge, Ofi que se mete. E a piques estivo de sorprender aí. A falta foi clara en zona prohibida e lanzamento de penalti. Xa non está Petricevic, vai asumir o lanzamento Quique Orge. E anotou Quique o seu quinto gol. Os homes claves do equipo titular de Toni García xa descansando na banda. O porteiro Óscar, o atacante Suso, o central Tico Petricevic, tamén Martín, o lateral. E agora sí, disfrutando de minutos os homes de banco de Toni García, todos eles en pista. Boa parada de Rodrigo. E ata o momento só dous homes que levan xogado todo o tempo, Quique Orge e Ofi. Chuchi, que era o recambio en defensa a cargo de sempre de Zico, agora xogando continuamente en pista xa sin ir ao banco, sin transicións. E isto está visto para sentencia. Recuperación de balón, aínda que non vale, segundo indica o árbitro, non vale esa recuperación de balón. Para a contra de Siria. O ataque estático. Kodema. A falta é clara. A acción sobre Pablo. E Roberto Fernández, que no intenta. Polo centro, boa parada de Rodrigo. O rexeite. E nova parada de Rodrigo. Cando xa sin tempo para máis, chegamos ao final. E a victoria contundente para Siria. As felicitacións no centro do campo entre os xogadores dos dous equipos. E a victoria clara 27-20 para Siria Calvo, que recibe a ovación do público no centro da pista. O partido sensacional dos homes de Toni García. E o Kodema, que salta tamén agora ao centro da pista a recibir o aplauso do público, que corea o nome de Kodema perante o saúdo no centro da pista cara aos aficionados. E agora a ovación de gala para os homes de Calvo Siria, que eles mesmos aplauden tamén o público. Fenomenal o partido de Siria. E aí está a victoria do conxunto carballés, que se coloca con 4 puntos, 2 victorias, despois de gañar no primeiro partido o INSA de Madrid con claridade. Fixo agora tamén diante do Kodema, á espera do que faga o conxunto de Valladolid perante os madrileños do INSA, donde se espera que non pasen problemas e non teñan dificultades para anotar unha victoria. Sumaría tamén 4 puntos. Así pois, na terceira xornada de mañá, partido decisivo, Siria Calvo Valladolid. Antes, ás 11 da mañá, xogarán na xornada dominical o equipo de Kodema contra INSA de Madrid.
e a 1:30 do mediodía xogarán Xiria Calvo, Valladolid, presumiblemente, como non, o partido decisivo. Informaremoslle del e ofreceremosllelo íntegro para o disfrute, donde esperamos cantar, como non, o ascenso á Primeira División Nacional de Balonmán do equipo carballés de Calvo Xiria. As cousas van por moi bo camiño, 2 victorias, queda unha terceira, e este ano si irá vencida. Xiria estará na Primeira División Nacional. Nada máis por hoxe, dende Carballo, no pabillón da zona escolar. Despedímonos, rematou o balonmano, e aquí vai albergar tamén este pabillón un novo partido de competición de voleibol femenino, porque tamén aquí está sendo sede Carballo dunha fase de ascenso, con representación tamén carballesa, que vai tamén por moi bo camiño das féminas de Carballo. Gracias pola atención prestada. Estaremos nesa finalísima que se presenta entre Xiria e Valladolid. Foi todo, saúdos.